Estimadísimos, e hoxe vamos a falar por que en determinada altura que estamos a cumprir un plano deixamos de perder peso. Há dois motivos principais. Uno ten a ver que no avanzar de nós facer un determinado tipo de alimentación, unha dieta, nós comenzamos a relaxar e pensamos aquello de un bocadiño non faz mal, e un bocadiño non faz mal, outro bocadiño non faz mal, nós estamos introducindo e ingiriendo máis calorías daquelas que precisamos. Por outra parte, hai outra cosa moito importante que poucas persoas piensan e é unha realidade. Nós podemos cumprir o mismo plan, o mismo exercicio, e a medida que nós perdemos peso, o noso corpo ten moitas menos necesidades calóricas. Por iso, o mismo tipo de comida poderá bloquear e non perder máis. Ao mesmo tempo, cando nós perdemos peso, o noso corpo gasta moita menos energía en facer os movimentos diarios, o que tamén se traduce en que na realidade nós, a medida que estamos máis magros, temos menos necesidade calórica e máis necesidade de aumentar o exercicio físico. Teña isto en conta e teña un fantástico fin de semana.